Pola nosa banda vamos votar a favor tamén. Quería facer unha pregunta ou aclaración a respecto desta estrada. Estuve vendo a documentación, esta estrada, como a tantas outras que se ceden eses tramos, non leva aparellado ningún arranxo, non? De asfaltado nin nada deso. Entendo. Non leva, non? Digo isto porque no pleno celebrado no 7 de xuño no Concello de Barreiros, onde son concelleiro, por parte do Grupo Municipal do BNG, formulouselle unha proposta ao alcalde do Concello de Barreiros para que se dirixira á Diputación, para que, aproveitando que a Diputación estaba asfaltando, e moi ben, por certo, a estrada Trabada Barreiros, ese tramo de 860 metros que se podía aproveitar e asfaltalo e entregarlo asfaltado ao Concello de Barreiros. Supoñería moi pouquiño coste, case hai que facer outro proxecto, porque senón nos votamos en 40.000 euros, pero estando ali as máquinas, pois se podía aproveitar esa situación. Non sei se por parte do Concello de Barreiros lle fixeron esa solicitude, que era o que quería aclarar, e que foi unha ocasión perdida para economizar, desde logo, esforzos, e quedaríanos pois un tramo listo ali. Vamos. Buenos días. Non consta na solicitud que o Concello solicitara que houbese intervención previa por parte da Diputación antes da cesión. Aquí o que se dice nos informes é que a Diputación está de acordo en ceder ese tramo, que é un tramo que dicen que é urbano, e que, a partir de agora, pois, cos trámites previos pasará a ser do Concello de Barreiros.